se temos traballos precarios, non podemos acceder a unha vivenda digna, non podemos formar familias, porque como vas a formar unha familia se non podes nin irte a vivir soa? Entonces, claro, vexo un futuro complexo. É unha realidade asentada nos datos. Por primeira vez en España, a renda dos menores de 35 anos é inferior ás pensións que teñen os xubilados. Os mozos non poden facer plans de vida, ou polo menos teñeno moi difícil, e os datos din que o sistema non é sostible. Os salarios baixos non dan para pagar as xubilacións. Xuntos no Banco do Parque, separados nas contas bancarias. Xosé Carlos, 72 anos, ten 2.300 euros de pensión. Lucía, 24 anos, gañaba 1.100 no seu último traballo. A ele acústalle crer que algún día poderá estar no sitio del. Un sentimento de abandono, de enfado, de jolín, queremos traballar dignamente para poder vivir dignamente. O van a ter moi jodido, ou se unen ou facemos algo, ou senón o van a pasar moi mal. Porque cada vez hai máis xubilados, en xeral con boas pensións, e poucos novos cotizantes, moitos con empregos precarios. A conta non é sostible. Yo creo que es probablemente la mayor amenaza que sufre ahora mismo lo que conocemos como estado de bienestar. A partida xógase entre conter as pensións ou máis ben mellorar o emprego xuvenil. E onde hai agora bazas pros mozos? Pues en sectores como automoción, como logística, como distribución, tamén no campo do retail se gusta, e logo pues todo que son o campo dos servicios, na hostalaría. E todo coa esperanza de vida máis alta que nunca en España e o número máis baixo de nacementos.